A preguntas dos xornalistas, o alcalde de Lalín asegurou sentirse molesto co problema xurdido coa nova oficina de emprego de Lalín. As instalacións están rematadas, pero aínda non se abriron ao público por un problema de espazo. O Servizo Galego de Colocación por un lado e a Oficina de Emprego Estatal polo outro non acaban de poñerse de acordo e todo semella que se abrirán en dependencias separadas. Eu, a actual Xunta de Galicia, manifestei no seu momento a miña idea, que pasa que dixeron que non podían voltar atrás, de que era mellor paralizar toda esa cacicada, además a palabra non a retiro, esa cacicada, e o Concello daballe unha parcela libre de cargas de todo tipo, ben ubicada, con aparcamientos, desde logo nunha curva, etc., etc., para que fixera un edificio que por menos cartos do que lle costou facer eso, terían os servicios completos. Ahora resulta que os que son do Estado e os que son da Xunta non se poñen de acordo e non collen moi ben na oficina e agora un por outro agora falan de que o servicio que agora mesmo está nun único edificio alquilado se vai a romper. Crespo insiste en que é unha aberración levar para esa zona da Avenida Bos Aires os servizos pola falta de espazo e tamén de aparcamento. Cree que se debería pensar en vender estas novas instalacións para ubicar ambos servizos xuntos nun espazo cedido polo Concello.